Só nos últimos 10 anos os alugueres aumentaron en Galiza un 44% de media. En cidades como Coruña este incremento foi do 63%. Eu non coñezo a ninguén que nese tempo tivera un incremento do seu salario nin do 44% nin do 66%. As xeracións de hoxe están nos pedindo que atendamos as súas necesidades e non se pode seguir mirando para outro lado mentres os prezos dos alugueres siguen subindo. Por iso, desde o BNG consideramos que a crise de prezos do aluguer é un tema central sobre o futuro deste país e é un dos asuntos clave que desde o Goberno alternativo do BNG queremos afondar nas solucións. A proposta do BNG é dar no curto prazo prioridade á compra de vivenda baleira, tendo en conta que no noso país hai 500.000 de inmobles baleiros e que só no ámbito das cidades estamos falando de 90.000 vivendas. Decimos isto porque o Partido Popular ten nas súas mans, a través da Xunta de Galiza, os mecanismos para poder tamén intervir na suba de prezos que se está producindo dos alugueres coa declaración de zonas tensionadas no noso país.